La política en tiempo real, sin ediciones. ¿Quieres saber lo que realmente se dijo? Dale al botón de suscribirse. Alcoa, en San Cibrao, é unha planta estratégica porque é a única planta de aluminio primario do Estado español, mas sabe tamén que leva bastantes anos en crise, non porque haxa un contexto difícil, senón particularmente porque unha multinacional norteamericana ten decidido que non lle é especialmente rendível manter esa empresa na Galiza, mas ao mesmo tempo resístese a vendela porque tampouco quere que poida haber competencia ás empresas, ás plantas que ten noutros países e noutros estados. Após anos de crise e após tamén o feito de que definitivamente desaparecese Alcoa a Coruña e tamén Alcoa a Vires por unha operación mal realizada cunha certa responsabilidade do goberno español, o certo é que en 2021 asinouse un acordo entre a empresa e os traballadores que implicaba que a empresa se comprometía a facer investimentos e a manter o emprego, protección ao emprego do cadro de persoal, mas tamén de empresas auxiliares. A realidade é que isto non se cumpriu. A empresa non fixo os investimentos previstos, particularmente dun novo forno de ánodos. E a pesar diso, en xaneiro de 2025, o Ministerio de Industria e o Goberno galego, a Xunta da Galiza, asinaron un memorando de entendimento coa empresa que, en vez de reclamar o cumprimento estrito do acordo cos traballadores, pois avalaba ese acordo con Ignis como se iso fose a solución. Agora temos un novo paso e é que, aproveitando como pretexto o apagón, Alcoa di que non vai nin siquiera continuar co reinicio das cubas. Frente a isto, que actuación vai desenvolver o Ministerio? Vai reclamar a Alcoa que cumpra os seus compromisos, que continúe o reinicio das cubas, vai reclamar que faga os investimentos, vai estar disposta á intervención pública da Alcoa no caso de que a empresa non cumpra? Obrigado. Señora Secretaria de Estado, é que non me respondeu a ningunha das preguntas. Vostedes asinaron un memorando de entendemento que é secreto. Deberían facelo público, nin os traballadores o coñecen. Vanlle reclamar á empresa que cumpra os compromisos de investimento a construción do novo forno de ánodos. A empresa anunciou que paralizaba o reinicio das cubas. Vanlle reclamar que continúe o reinicio das cubas. E, por último, van estar dispostos á intervención pública para garantir a continuidade da actividade e a totalidade dos postos de traballo se a empresa non cumpre? Esas son as preguntas que vostede debería responder non ao BNG, sino ao conxunto dos traballadores e traballadoras de Alcoa. La política necesita transparencia y tú puedes ser parte de este cambio. Este proyecto ciudadano existe gracias al esfuerzo compartido de personas que buscan un diálogo abierto y honesto. Si lo que viste te parece importante, comparte nuestros videos, suscríbete y únete a nuestra comunidad. Queremos que cada voz cuente y que cada error se corrija. Si encuentras algo que mejorar, dínoslo. Juntos podemos hacer que la política sea más justa y accesible para todos. El cambio comienza contigo. ¿Te unes?